Sanxenxo quere coñecer a demanda real de vivenda pública que hai no municipio. Para facelo, dende este vindeiro luns 17 de marzo, na web municipal vaise habilitar un rexistro no que poderán inscribirse todas as persoas solicitantes. Hoxe o alcalde explicaba que o Concello dispón de parcelas suficientes para construir máis de 150 vivendas públicas. Que tal, saudos? A intención de Telmo Martín é que se decida onde e como se executará o primeiro proxecto antes deste verán. Vémolo de contado, antes titulares. Pontevedra abordará a renaturalización do Río dos Gafos nunha única actuación. Finalmente, a intervención non se vai facer por fases como se plantexara inicialmente. O proxecto presentarase á veciñanza nun acto público o vindeiro venres 21 de marzo no Teatro Principal. O PP de Boiro denuncia o retraso no pago das axudas a deportistas federados. Os populares critican tamén que a día de hoxe o 30% das subvencións a clubes e entidades deportivas seguen pendentes de realizarse. O goberno local asegura que o pago destas subvencións é inminente. Un cento de empresas do sector marindustrial do Salnés van implementar unha guía para a detección de víctimas de violencia machista na contorna laboral. Xuntas suman case 15.000 traballadores, a maioría mulleres. O documento ofrece pautas para identificar posibles víctimas e información sobre os recursos que lles achegan as administracións. E xa está en marcha o foro As mulleres que opinan son perigosas na cidade de Pontevedra. Un total de 15 profesionais pasarán polo escenario do Teatro Principal nunha cita que volve ás súas orixes 8 anos despois, poñendo de novo o xornalismo no centro do debate. Esta mañá tivo lugar a inauguración do foro no que as súas impulsoras, Diana López e Susana Pedreira, reivindicaron a necesidade de apostar por un xornalismo con perspectiva feminista. E hoxe nas novas tamén falaremos da gala benéfica que a Asociación Española contra o Cancro vai organizar en Ribeira. A Xunta Local da entidade agarda recadar preto de 10.000 euros que destinarán á investigación oncolóxica. A cita o vindeiro 12 de abril. Pois así imos comezando a edición deste venres das novas do día aquí en Canal Rías Baixas. Antes de nada, a Audiencia Provincial da Coruña condena a 2 anos e medio de cadea a 4 noieses integrantes dun grupo familiar que se dedicaba de maneira organizada ao tráfico de drogas. A investigación iniciouse no 2017 cando foron sorprendidos vendendo droga nas inmediacións dun instituto. Ata 2019 foron identificadas ata 14 persoas as que lle venderan sustancias estupefacientes. O tribunal condenou os sospeitosos, nai, pai e os 2 fillos como autores dun delito contra a saúde pública e outro de pertenza a grupo criminal. Ademais da pena de prisión, establece o pago de multas por máis de 25.000 euros. A sentenza non é firme e cabe recurso. Viámolo en portada, o Concello de Sanxenxo quere coñecer a demanda real de vivenda pública que existe no municipio. Para facelo, dende o luns 17 de marzo e ata o 30 de abril, na web municipal vaise habilitar un rexistro no que poderán inscribirse todos os solicitantes. A información analizarase para buscar despois a colaboración da Xunta. Hoxe, o alcalde explicaba que o Concello dispón de parcelas suficientes para construir máis de 150 vivendas públicas. A intención de Telmo Martín é que se decida onde e como se executará o primeiro proxecto antes deste verán. O Concello de Sanxenxo quere saber cantos dos seus veciños están interesados en acceder a unha vivenda pública. Por iso, do 17 de marzo ao 30 de abril, habilitarán na páxina web do Concello unha instancia para inscribirse nun rexistro de solicitantes. Día de hoxe, na Xunta de Galicia, no rexistro que ten a Xunta de Galicia, constan 33 persoas anotadas daqui de Sanxenxo. E creemos que hai moitas máis persoas e a mellor maneira, pois eso, pois é preguntarlle para que se anote, non? É o que nos gustaría que a través de ustedes, pois os veciños de Sanxenxo, pois se enteran que se ven a prensa, ven as redes sociales, de que escriban nese censo e que digan cales son as súas necesidades de vivenda, se son en réximen de aluguer ou se son en compra. Con esta información, Sanxenxo busca planificar de xeito realista a demanda a curto e medio prazo. Unha vez rematado o período de inscrición, analizarase toda a información recollida. Pode apuntarse quen queira. Ahora ben, temos que ter en conta que hai unha serie de baremos
hai uns requisitos que cumprir para que unha persona poida ser adxudicataria dunha vivenda accesible. Unha persoa que teña 3 vivendas probablemente teña unha renta que non poda ser beneficiaria dunha vivenda destas características. O que ten claro o alcalde é que Sanxenxo ten terreos municipais para atender esta demanda. Martín explicou que o PEXOM aprobado no 2003 obriga a ceder ao Concello o 10% da edificabilidade dos solos a desenvolver. Así o municipio tería parcelas en ata 6 solos en parroquias como Noalla, Dorrón ou Vilalonga. E o goberno local calcula que poderían acoller ata 150 vivendas públicas. Entón, faremos un estudio, a partir dese estudio, que será xa no mes de maio, queremos que antes do verán xa dicir cantas vivendas vai a facer o Concello de Sanxenxo para os próximos anos, porque, como dicía ao principio, estamos en disposición de ter suelo finalista para empezar a facer o proxecto e construir xa. Con este censo sobre a mesa, o Concello explorará as distintas posibilidades para executar estas vivendas que poderían ser impulsadas pola Xunta despois da cesión dos terreos municipais ou promovidas polo propio Concello. Iso sí, sempre seguindo os requisitos que marca a vivenda pública en Galicia. Pontevedra abordará a renaturalización do Río dos Gafos nunha única actuación. Finalmente, a intervención non se fará por fases como se plantexara inicialmente. Ademais, no proxecto mudarase lixeiramente a traza do río á altura do río situado en Campolongo. Explican dende o Concello que neste punto a canle fai un ángulo recto que coa proposta do equipo redactor quedaría suavizada, facendo unha curvatura que permitirá evitar os problemas de futuras avenidas. Diante dos centros escolares de Campolongo e Crespo Rivas crearase unha pasarela ancha para facilitar a entrada e saída aos colexios e conservaránse todas as plantacións realizadas na zona. Ademais, instalaránse outras 2 pasarelas, unha delas sustituindo a ponte de Iglesias Vilarelle, que se corta a gas para dar servizo aos edificios. O acceso a esta rúa farase dende Alcalde Evia, cara María Victoria Moreno e Antonio Taboada Nieto. O proxecto contempla tamén a instalación de valados nas zonas máis abruptas do río para protexer a canle. Pola súa banda, a zona cara á Praza da Constitución manterase a nivel do río. O Concello anunciou que o proxecto vaise presentar no acto público vindeiro venres 21 de marzo no Teatro Principal. A cita asistirá o equipo redactor que explicará aos asistentes en que consistirá a renaturalización da contorna do río. O PP de Boiro denuncia o retraso no pago das axudas a deportistas federados. Os populares critican tamén que a día de hoxe o 30% das subvencións a clubes e entidades deportivas seguen pendentes de realizarse. O Partido Popular faise eco das queixas de varios deportistas federados que aínda non percibiron as axudas correspondentes ao pasado ano 2024. Os populares denuncian que 9 meses despois da convocatoria destas axudas, estas seguen sen realizarse. El pasado 7 de mayo del 2024, el concejal de Deportes, don Marcos Fajardo, del Ayuntamiento de Boiro, anunciaba la convocatoria de subvenciones al deporte federado boirense por valor de 72.800 euros. Presumía con esta convocatoria de promocionar el deporte local y apoyar a los clubes en competiciones federadas de todos los ámbitos. Concretamente eran 2 convocatorias publicadas el 3 de mayo de 2024 en el Boletín Oficial de la Provincia del año pasado. Hoy, 14 de marzo de 2025, más de 9 meses después de esa convocatoria, esos deportistas siguen sin cobrar las ayudas. Pero non só iso, o PP denuncia tamén que a día de hoxe o 30% das subvencións a clubes e entidades deportivas seguen pendentes de cobro. Pero si esto fuera poco, están pendientes de cobro también el 30% de las subvenciones nominativas. Muchos clubes nos trasladan esta situación, pero siguen con el miedo a represalias y por eso no denuncian públicamente esta falta de abono de las subvenciones prometidas. Para os populares, esta situación evidencia a falla de xestión por parte do goberno local, que non se preocupa polos deportistas, nin tampouco polo deporte local. El alcalde Martiño, su concejal de deportes, pierden el Oremus por hacerse una foto con nuestros deportistas cuando alcanzan sus éxitos. Ese día se llenan la boca de promesas de apoyo al deporte local y el esfuerzo que hacen para dedicarle unas limosnas de los presupuestos del ayuntamiento. Al día siguiente, después de la fiesta, ni se acuerdan del deporte, ni del deportista,
ni en el deporte en el que participan, no digamos ya de abonar las ayudas prometidas. Mientras, el alcalde Martiño saquea los bolsillos de los boirenses para pagar sueldos millonarios y malgastar en fiestas. Y todo eso a través de subidas millonarias en los impuestos, subidas que baten todos los récords de la historia boirense. Bueno, a resposta por parte do Concello de Boiro non se fixo agardar. O edil de Deportes, Marcos Fajardo, informou de que o pago desta subvención será inminente. Segundo o concelleiro, as máis grosas en canto a presuposto, cun investimento duns 230.000 euros, as destinadas a clubes e entidades deportivas, das que tan só resta a entrega dun 30%, estáse á espera de rematar a xustificación dos gastos ata o 31 de marzo. En canto ás de concorrencia competitiva e as bolsas a deportistas, agárdase o remate da liquidación para poder incorporalo ao remanente de tesourería. Como todo xunto non se podía pagar, decidimos facelo o máis grosso das subvencións, que eran eses 230.000 euros, que xa cobraron o 70%, nun convenio firmado polas entidades deportivas a máis por o Concello, cobraron ese 70%, e agora o 30% restante, hasta o 31 de marzo teñen tempo ainda a xustificar. Estamos esperando a rematar ese prazo para poder pagarlle xa ese 30% restante. Nos estamos, repito, traballando, aumentamos as subvencións nun 30% con respecto ao anterior goberno, un 30% das axudas en general aos clubes. Estamos traballando na mellora das instalacións deportivas. Non podemos perder o tempo con estas cousas. Si dar unha explicación, por suposto, aos medios e aos clubes, que estén tranquilos, o están. Eu sei que os clubes necesitan liquidez, porque traballo con eles día a día, e en eso estamos, é dicir, pronto cobrarán ese 30% restante, estamos esperando a que se cumpla ese prazo 31 deste mes, e despois as outras, pois incorporarse ao remanente, que estamos falando da menor cantidade económica, que son 60.000 por parte con respecto ás de concurrencia competitiva, 9.000 que son para os nenos, non? Para as becas a deportistas, que cobrarán xa a xiña tan pronto se termina a liquidación e se pode incorporar, repito, o remanente. Os empresarios de Ribeira dan por finalizadas as xestións para impulsar a execución do futuro polígono industrial, emprazando o Concello a realizar os trámites pendentes. Tras os pasos dados pola patronal, que negociou cos propietarios de varias parcelas afectadas pertencentes ao termo municipal da Pobra, entenden que agora é o Concello quen debe axilizar a súa compra e rexistro para proceder á licitación do proxecto. Os empresarios lembran tamén que lograron o compromiso de financiamento de 2 millóns de euros por parte da Xunta. Convocarán os seus socios a unha xuntanza a finais de mes para dar conta destes trámites e a actual situación, e ofrecen a súa dispoñibilidade ao Concello para colaborar nas xestións que poidan ser necesarias. Toñito de Poi volverá a guiar os visitantes polos mitos e lendas de Ribeira. Vémolo despois da publicidade. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. Os problemas de seguridade nos portos centraron boa parte do Consello Sectorial de Pesca de Ribeira, que reuniu este mediodía os principais representantes do sector pesqueiro e do tecido económico e político do municipio. Dende o Concello demandarán a Portos de Galicia o reforzo do alumeado en varios portos deste termo municipal, así como a instalación de barandas, elementos de seguridade, a mellora da pavimentación e o control dos accesos. Tamén preocupa o importante descenso de facturación nas lonxas, polo que piden á Consellería do Mar que se implique xunto coas confrarías e as universidades na realización dun estudo integral para determinar as causas da baixa produción marisqueira. Outro dos temas centrais foi a necesidade de acometer o dragado do Porto de Ribeira despois de que Mar autorizase os da Guiño e Palmeira. Bueno, pois precisamente o conselleiro do Mar referiuse a esta actuación que, como todas as executadas polo seu departamento, se axusta a criterios técnicos. A única dificultade, igual que nos 16 proxectos de dragados portuarios pendentes en Galicia, é que carecen dun lugar onde depositar o material extraído á espera de que o Ministerio defina.
En este caso van ser os técnicos da Consellería os que digan se é conveniente ou non facer esas actuacións que igual o sector demanda. Por lo tanto, creo que a partir desa premisa é onde vamos a tomar esas decisións. Se son necesarios, claro que sí, hai que leválos adiante e desarrollalos. Ahora, claro, temos unha dificultad. En estes momentos ainda non temos ningunha zona onde poder depositar pois, os material que saia deses dragados. Levamos desde o ano 2021 sin saber onde poder depositar ese material. E o curioso é que, despois da última información que supemos estas últimas semanas, no ano 2021, desde o Estado, se nos prohibeu botar cerca da illa de Sálvora, e ahora mismo o CEDES, que tamén pertenece ao mismo Ministerio de Fomento, dice que ese sitio é o ideal para botar estes residuos. Por lo tanto, estamos á espera de que o Ministerio nos diga onde poder botar este material. E o que lle pedimos é que agilice esa información, porque desde o ano 2021 estamos no 2025, van 4 anos e hai máis de 16 proxectos de dragados por realizar e por levar adiante. Seguimos falando da cadea Marindustria, pero tamén de igualdade, porque un cento de empresas deste sector, do sector Marindustria, na comarca do Salnés, van se unir á Xunta para implementar nas súas compañías unha guía para a detección de víctimas de violencia machista na contorna laboral. Xunta suman case 15.000 traballadores, a maioría mulleres. O documento ofrece pautas para identificar posibles víctimas e información sobre os recursos que lles achegan ás administracións. Un cento de empresas do sector Marindustria do Salnés súmase á campaña da Xunta de Galicia para prever a violencia machista. No marco dun acordo asinado hoxe, a Dirección Xeral de Loita contra a Violencia de Xénero distribuirá nas súas compañías unha guía para detectar posibles víctimas. O detectar precozmente cando unha muller pode ser víctima de violencia. Non na empresa xa, esta non anda dirixida a empresa, sino cando a muller ven da súa casa, do seu fogar, pois con algún problema que de alguna forma pode ser ou pode estar sendo maltratada no seu fogar. E, por tanto, se trata de poñer en evidencia os representantes das empresas para que estos, ao mesmo tempo, informen ás víctimas, sobre todo coas guías, porque a guía o que ten, ademais, os recursos todos da Xunta de Galicia, que elas poden acudir, informen e, de alguna maneira, vayan seguindo unha línea para tratar a esta muller que está sufrindo violencia. Segundo o director xeral, a guía busca un dobre obxectivo: visibilizar a estas mulleres que sofren violencia machista e facilitarlles o acceso aos recursos que lles achegan as administracións. Donde ven unos indicadores físicos, algún aspecto físico que podes ver, indicadores psíquicos, unha muller pois cabizbaixa, triste, etc., e indicadores productivos. Tes unha traballadora que sempre cumpleu o seu traballo, sempre funcionou correctamente, sempre foi unha traballadora con un nivel productivo aceptable e de repente deixa de ser eso, empeza a coller baixas, etc. Indicadores para ver que esa muller pode ter algún problema. O Servicio de Recursos Humanos ten que tratar de unha maneira determinada, que xa ven na guía, non é de calquer forma, e ten que, de alguna maneira, diferirla aos recursos que están xa a guía e que están indicadas para ela. Estas 100 empresas suman case 15.000 traballadores, a maioría mulleres. Con elas son preto de 300 as compañías de toda Galicia que xa se sumaron a esta campaña. E xa está en marcha o foro As mulleres que opinan son perigosas na cidade de Pontevedra. Un total de 15 profesionais pasarán polo escenario do Teatro Principal nunha cita que volve ás súas orixes 8 anos despois, poñendo de novo o xornalismo no centro do debate. Esta mañá tivo lugar a inauguración do foro, no que as súas impulsoras, Diana López e Susana Pedreira, reivindicaron a necesidade de apostar por un xornalismo con perspectiva feminista. Entre hoxe este sábado, o centro do debate na cidade de Pontevedra sitúase arredor do xornalismo, o xénero de opinión e as súas profesionais. O Teatro Principal acolle a 8ª edición do foro As mulleres que opinan son perigosas, un encontro que, logo de explorar distintos eidos nos últimos anos, volve ás súas orixes. Este é un foro de mulleres xornalistas, aínda que é verdade que tamén, pois nos últimos anos temos incluído mulleres que se dedican máis pois á comunicación, ás redes sociais, que teñen un perfil un pouco máis diverso. Sen embargo, este ano quixemos volver a apostar polo xornalismo, pola información de calidade. Nos parece fundamental, además, nestes tempos tan convulsos. Nas dúas xornadas do foro por aquí van pasar 15 profesionais do xornalismo dende o local ou internacional, sempre tendo como base a perspectiva feminista. Da igual do que falemos ou do que escribamos e opinemos as xornalistas, que xa sabedes, e o levamos contando moitos anos, que as mulleres xornalistas escribimos e opinamos de todo, pero sin esquecernos da perspectiva de xénero, non? Porque o xornalismo sin perspectiva feminista
está coxo tamén, non? Está que lle falta algo. Coa edición deste ano serán xa 100 as mulleres que opinan que se achegaron a Pontevedra para participar neste foro. As súas impulsoras reflexionaban hoxe na inauguración do camiño percorrido ata aquí, no que o apoio do público é fundamental. Non o decimos somente nós, que somos as organizadoras, senón que cada unha das mulleres que pasa por este escenario marcha abraiada co ambiente de confianza, de autenticidade, de respeto, de silencio cando toca escoitar e de preguntar cando toca tomar a palabra que hai neste ambiente e neste foro e neste teatro. Así que moitas grazas por iso, porque sen dúbida marca a diferencia. Un foro que conta tamén con apoio institucional da Man, da Deputación e o Concello de Pontevedra. Creo que Pontevedra non tería sido o referente que hoxe en día, non só por este congreso, sino no mundo por outras cuestións, se non tivera incluído o feminismo no seu paradigma, no seu modelo e no proceso de cambio da cidade. Así que orgullo de estar sentadas con todas vos e con todas as persoas que nos siguen. É un orgullo inmenso. Que haxa mulleres que teñan moito que decir, que exista un foro que as represente, que as poñamos en valor, por suposto, é moi importante para nós. Ao longo desta primeira xornada pasaron polo principal a xornalista Saida Bao da SER, Inés Martín Rodrigo do Grupo Prensa Ibérica e Radio Nacional ou a correspondente de Televisión Española en distintas partes do mundo, Ana Bosch. Mañá o foro vai no abrir en clave local a xornalista da Voz, María Hermida. Vai no pechar a xornalista de TVE, xubilada, María Escario, para falar de toda unha vida dedicada á información. E a Semana Galega de Filosofía que se celebra en Pontevedra vai estar dedicada ao nihilismo. Trátase dun pensamento que considera que ao final todo se reduce a nada e que polo tanto nada ten sentido. A organización decidiu traer esta doutrina á actualidade denunciando a falta de valores ou incluso o malestar instalado en boa parte da sociedade. Nesta edición participará unha quincena de relatores. Vais a celebrar do 21 ao 25 de abril. A Semana Galega de Filosofía acada xa a súa 41ª edición e faino situando de novo a Pontevedra no mapa mundial do pensamento. Vais a celebrar entre o 21 e 25 de abril, centrándose no nihilismo actual da sociedade, denunciando un estado de ánimo social e individual de falta de valores, desesperanza e desacougo. Facémolo co ánimo de denuncialo, non? E tamén de combatilo, é dicir, non vimos aquí para apoiar este nihilismo, non? Esta falta de valores, esta falta de sentido, esta falta de verdade, e tamén esta falta de confianza na política, sino que o que queremos é, como digo, combatilo. O nihilismo considera que ao final todo se reduce a nada e que polo tanto nada ten sentido. A cuestión política tamén vai estar presente. Por exemplo, da man da pensadora brasileira Marcia Tiburi, autora de Como dialogar con fascista, que falará sobre o ridículo político. Tamén se achegará á cidade o arxentino Néstor Cojan. É un profesor de filosofía da Universidade de Buenos Aires, é dicir, que ven dende Argentina, e vai nos falar do nihilismo, metafísicas, post e dialéctica histórica, é dicir, vai nos falar da situación política percibida dende Latinoamérica. En total, pola Semana Galega de Filosofía pasarán unha quincena de relatores chegados de distintos puntos do planeta. Un encontro ambicioso que sitúa a Pontevedra como unha gran referencia do pensamento e a crítica. Creo que é algo moi importante, algo a salientar, non? Que esta cidade teña este evento, que é raro. De feito, cando veñen aquí os filósofos e as filósofas de outras partes do Estado e tamén de fora, pois moitos non dan crédito, non, sobre a existencia deste evento, porque ademais é un evento singular e diferente porque non se cinse simplemente o académico. Un evento que é ben avalado pola súa longa traxectoria con máis de 4 décadas de traballo e resposta social ás súas costas. Son moitos anos poñendo a Pontevedra no mapa da filosofía mundial, porque obviamente veñen relatores de todos os países do mundo, de altísima cualidade, en fin, xente cunha proxección en filosofía internacional. Unhas xornadas presenciais todas no teatro principal e pensadas como un evento popular, aberto a todo o mundo. Insistir nesa presencialidade porque levamos 41 anos e unha parte moi importante da Semana Galega de Filosofía é precisamente o debate cas persoas que veñen a compartir con nós as ideas. A programación estructúrase en mañás cunha fonda carga filosófica, en tardes con Galicia como protagonista e por último as noites pensadas para un público xeral e cun componente máis didáctico.
Toñito de Poi volverá a guiar os visitantes polos mitos e lendas de Ribeira. O Concello pon en marcha a segunda edición desta ruta que se vai desenvolver nos meses de abril, maio e xuño. Ademais dun itinerario guiado, os asistentes gozarán dun concerto e tamén dunha degustación gastronómica. O éxito da pasada edición levou o Concello de Ribeira a volver a apostar polo camiño dos mitos e das lendas. Aínda que Toñito de Poi repite como mestre de cerimonias, a novidade reside no itinerario, distinto do pasado ano e aínda por desvelar. Tan só sabemos que será un traxecto de 2 kilómetros, cunha duración aproximada de hora e media, e que cada sesión rematará cun concerto e uns pinchos disfrutando da posta do sol. Lugares hermosísimos, dunha belleza inconmensurable como foi o ano pasado. O ano pasado recordemos que salíamos desa réplica que hai do Olme das Seitos en San Roque, non era? E depois subíamos hasta a Pedra da Rá, depois hasta o Castro, o propio Castro, depois baixábamos, comíamos ali algo increíble, que por certo agradecer a como se chama, a Bayuca, non? Era quen fixo Caten, este ano fará o igual, non? Bayuca, e susto chegábamos, calculábamos, veña rápido chicos, para que chegara, para comer susto o sol por, non? E bueno, entonces este ano vamos a facer algo en outro sitio distinto, pero tamén dunha belleza increíble e mostrando outro aspecto do noso territorio. Tamén cambian as datas e mentres que a pasada edición tiña lugar durante o verán, as 4 rutas este ano desenvolveránse entre abril e xuño para desestacionalizar o turismo. O ano pasado fixámola durante o verán e tuvo moi boa aceptación, veu xente desde Madrid, incluso Ourense, Lugo, de toda Galicia, e tivemos que deixar xente fora da actividade porque enchemos todas as plazas que tiñamos e quedaron fora como reservas, entón este ano volvemos e intentamos eso, dinamizar o que é Ribeira fora desta época estival. Ademais, o bo que ten é que temos un mestre de ceremonias que é excepcional, que sabe ensinar e atrapar a todos os que veñen a facer a ruta con ele e lles mostra a Ribeira dunha forma totalmente distinta de o que pode ser unha ruta levada a cabo por un guía tradicional, e el faino de maravilla, é un baixador único que temos aquí en Ribeira, que temos a sorte de que quere colaborar con nós. As sesións están previstas para o 12 de abril, o 3 e o 24 de maio e o 21 de xuño ás 6:30 da tarde. Son de balde, pero será necesario reservar praza previamente na oficina de turismo. Toñito de Poi volverá a guiar aos visitantes polos mitos e lendas de Ribeira. O Concello pon en marcha a segunda edición desta ruta que se desenvolverá nos meses de abril, maio e xuño. Ademais dun itinerario guiado, os asistentes gozarán dun concerto e dunha degustación gastronómica. O luns sairán á venda as entradas da gala anual da Asociación Española contra o Cancro, que reunirá a 500 persoas o próximo 12 de abril en Chicolino. O prezo de 50 euros, que inclúen cuberto, transporte e donativo, co que a entidade agarda recadar uns 10.000 euros. Dende o Concello animan a veciñanza a solidarizarse con esta causa, non só a través da gala, senón das moitas actividades que promove a asociación, como a andaina ou a travesía a nado. Non son números, son personas, son familias, son vecinos, son vecinas de nuestras parroquias, de nuestras familias. Todos directamente, de una manera o de otra, pues tenemos casos. Esta es una enfermedad que hay que decirlo que una vez que irrumpe en una familia, pues cambia el modus vivendi de esa familia, de esa casa, porque ya todo gira alrededor de eso. Y bueno, pues los que lo saben, pues saben de lo que estoy hablando. Por eso ese eslogan que va siempre en lo que decía Mai en este momento, en esas andainas, en esas... en todos esos eventos en esas travesías a nado, en todos esos eventos que organizan y siempre son todo un éxito, pues ese lema, ¿no? Todos contra o cancro, todos contra o cancro, que es una lacra que hay que ir combatiendo día a día, y para eso, más que palabras, se necesitan también medios. Durante a gala, que dará comezo ás 8:30 da tarde, entregaránse os 3 galardóns este ano. Recaerán sobre Manuel Ayaso a título póstumo, a Asociación Cultural Francisco Lorenzo Mariño e o doutor Salustiano González Vinagre. Recibirán unha réplica do Dolmen de Xeitos elaborada por Abraham Benítez. Artista Manuel Ayaso, pola súa implicación e compromiso con Ribeira e a súa veciñanza, destacando a colaboración que sempre tivo desde os nosos inicios no ano 1998 coa Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro en Ribeira. Tamén teremos a nivel grupal outro recoñecemento para a Asociación Cultural Francisco Lorenzo de Aguiño,
pola solidaridade amosada cos colectivos desfavorecidos, sempre, entre eles a Asociación Española contra o Cancro de Ribeira. Este ano o noso recoñecemento será para o Dr. Salustiano González Vinagre pola súa labor de desenvolvemento e investigación no ámbito das enfermedades oncolóxicas. Os interesados en asistir poden reservar a entrada na sede da asociación os luns, mércores e venres en horario de 11 a 1. Os mércores abrirán tamén en horario de tarde, de 5:30 a 7:30. Fin de semana de intensa actividade deportiva en Pontevedra co Campeonato de España de Natación Infantil. Preto de medio milleiro de deportistas danse cita no complexo deportivo Rías do Sur de Pontemuiños. Representan 180 clubes de toda España. 16 deles son de Galicia, con presenza tamén do Club Pontevedrés Galaico. Esta es una competición para nosotros muy importante, es una competición de las edades tempranas, es el inicio prácticamente, en este caso a nivel de clubes, de la competición a nivel estatal. Eso significa que estos chicos y chicas ya llevan años entrenando, porque la natación es muy precoz, pero su bautizo prácticamente es ahora. Es verdad que luego hay un campeonato de España Levín, pero bueno, está en el inicio de su carrera. Vai ser un evento de moito nivel. As meninas foron moi exixentes este ano, de feito contamos con 100 nadadores máis. Foron tan exixentes que non quedamos un pouquiño cortos o que esperaba o equipo de participación, pero bueno, o nivel en España está sendo moi alto, e Galicia está subindo, tense que unir o nivel nacional. Son cosas que pasan cando convocamos estes eventos. En principio, bueno, o que decíamos antes... Campeonato destas características non son só vos a nivel deportivo, que indubidablemente é unha oportunidade única para a cidade, senón que é un evento que permite achegar a nosa cidade a moitísimas persoas, a coñecela, a disfrutala e a volver. Pois así rematamos e non perdemos un minuto máis porque marchamos de fin de semana. A actualidade, xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Vémonos o vindeiro luns, como sempre. Graciñas por estaren aí.